Vamos a lo cos litometeoros. Litos, como dicen antes, significa pedra en griego. Pero, ¿cómo puede haber pedras na atmosfera? Home, tanto como pedras non, pero sí que é bastante común que haxa po arrastrado polos ventos. É o que chamamos brétema, e en Canarias gozano bastante a miúdo, cando o po que provén do Sáhara é arrastrado polo vento do leste ata as illas. Ás veces, como podedes ver, prodúcense unhas fabulosas tormentas de area en cidades próximas aos desertos. ¡A qué increíble meteorología!